puxen o vídeo de Omar Rueda, que sube case todos os sábados, e aí, contra o final do vídeo, di el que ten a percepción de que a persoa boa, presente, que dá, non? Que fai favores, que é entregada. Cando un día di non, que se castiga. Sin embargo, aquela persoa máis egoísta, que non dá, cando dá, é como que se celebra moito e que ten outro valor, non? Ui, Dios, fixo aquí unha cousa. E xa quedei aí pensando no conto, porque nós temos ese nesgo que é humano, non? De que valoramos máis o que escasea. E isto é supervivencia. Sí? Isto tamén está no noso cerebro emocional e é supervivencia. Por iso, por exemplo, o xogo é adictivo. Se eu estou aí na tragaperras, que é o exemplo de sempre, non? Este exemplo principal, e me dá unha de cada 10 veces, e iso é química, non? A min iso dame satisfacción, eu meto, por iso é adictivo. Por iso os vínculos intermitentes son adictivos. Sí? O afecto intermitente é adictivo. Por iso, na sociedade líquida, de vínculos superficiais, que hoxe dan, mañá non dan, hoxe están e mañá marchan, sabes? Nos enganchamos a ese vínculo. É emocional e é supervivencia, vale? Eu pensaba en todas estas cousas que falo, pero tamén é supervivencia o afecto, o amor, é unha emoción, é para formar tribo, é para satisfacer as nosas necesidades afectivas, que as temos, non? Precisamos a estima, precisamos tamén o contacto físico, precisamos as apertas, e todo isto. E isto, dixo, aquí o noso cerebro emocional xoga as dúas bazas. E quedei pensando, que é primeiro? Coidar para ter tribo? Sí? Eu coido para que estes vínculos se sosteñan. Ou buscar a escasez? Pois, el primeiro, ou seja, se queremos ser ben seres humanos, primeiro é ter tribo. E despois ir recolectar as cousas esas escasas ou as que están no bico da árbore e poder entre todos tal ou ir cazar. Que pasa na sociedade do benestar? Que xa non precisa a tribo. Ti xa non sabes cazar. Ti tes unha casa con porta de seguridade, podes poñer alarma e de todo, non te van comer os xabaríns de noite. Vas mercar ao supermercado e, ademais, o sistema capitalista pono todo moi ben, o que digo eu, para que ti sexas productiva. Eres moito máis productiva sen tribo. Isto, o exemplo máis claro é, pode alguén quedar a facer extras? E que se ti tes a tribo na casa, ti queres ir, sabes? E aí tamén entra, que este é outro tema, que xa me estou enrollando, aí tamén entra tamén o sistema capitalista. Se che encarezo a vida, vas producir máis, porque tens que soster a tribo, pero desde aquí. Pero este é outro tema, que é moi interesante tamén. O que é? Nós, como humanas, precisamos primeiro a tribo. É o que máis precisamos. Os afectos, o sostén, o coidado. Sí? E o das cousas escasas, que tamén é emocional, ven despois. Daquela. Na sociedade do benestar, fanme creer que eu non preciso a tribo. Daquela, paso iso a secundario. E daquela, a miña outra parte, que é emocional, que funciona
sin control, é dicir, eu quero aquilo que escasea. Encántalle a sociedade líquida. Eu xa cheguei a esta conclusión. É que xusto hoxe ia pensando eu, mira que lle gusta a xente a toxicidade, é a manipulación, é o... sí, é xusto, é que me veo aí rodado. A xente enganchase a isto, ou seja, a xente desconecta do principal, porque xa está, non o preciso, a mensaxe está aí, podes ti só, é moi real, e vai ao secundario. Como o seu corpo e a súa mente piden vínculo, pero o ben secundario convírteo en capitalismo. Convírteo en algo no que enredar. As amizades son para enredar, non para soster. Sí? Isto está mal. Porque precisamente desconéctate moito do teu humano e aí as amizades son para divertirse. E cando alguén ten un problema, tremendo rollo. Aguantar agora esta coa súa historia de que a deixou o mozo, de que ten que cambiar de traballo porque non está a justo, de que o que sexa. É iso. Por iso a xente é tan feliz na toxicidade. Non se dan conta, pero é o seu cerebro emocional. E aquí, como actuaría aquí? Estou pensando, o cerebro racional. Ti vas caer nesa disonancia, ti vas ter a insatisfacción, ti vas sentir que che falta algo. E racionalmente vas dicir, se a mí non me falta nada. Mira que ben, teño os amigos do pádel, teño os amigos do outro, teño tal, teño un traballo, mira, teño todo. E faltache o máis importante. Faltache a tribo. A tua mente e o teu corpo sábeno. Xóganche co este. Aquel que non me fai nin caso. Iso debe ser unha cousa especial. Que ten de especial unha persoa que non é quen de conectar afectivamente? Que di na Sagrada Familia Marx que se o teu amor non provoca amor na outra persoa, ese amor é unha desgraza. E, a ver, ese amor, quero pensar eu que Marx se refería a esa historia de amor ou ese vínculo. Porque sí, ese vínculo é unha desgraza. Un vínculo onde ti queres e ti coidas, como a ser humano que és, e colocas os afectos, e non dá iso de volta, é unha desgraza. Ese vínculo é un dos frenos que ti tes para facer tribo. Estás poñendo os afectos nunha desgraza, nun pozo negro que non trae nada de volta. En vez de coller, dar a volta por aí e dicir, vou buscar onde colocar estes afectos e que non sexa unha desgraza e veña de volta. Por que é unha desgraza ese vínculo? Porque te condena a soidade. Ti tes persoas, pero estás soa. Tes persoas, pero non tes tribo. Por que? Porque a tribo coidase. A tribo xa non vai ao súper xunta. Porque non hai que cazar. Se tes cartos xa o pagas. Pero a tribo dá un sosego, un vínculo seguro. Os vínculos seguros dan, síntese no corpo, dan sosego. Ti estás tranquila. Ti estás ben. E é difícil de explicar, porque se son temas emocionais, non? Son incontrolables para ti. A emoción nace de ti. A carencia emocional tamén se sinte. Como a racionalizas? É difícil. Ti de repente dis, pois teño todo, está todo ben.
pero sinto, fago isto porque o corpo rexistra as emocións, están aí, síntese no corpo. A carencia síntese no corpo, sabes? E na sociedade simúlase os afectos, simúlase a tribo, pero non se prioriza, porque se ti priorizases a tribo, se ti priorizas, digo eu, non? Isto todo xa estou pensando sobre da marcha. Se ti priorizas a tribo, os afectos, non te podes enganchar a toxicidade. Ti aquí non entras en disonancia. O teu cerebro racional non ten que dicir esta persoa que leva 3 días sin contestarme, pero seguro que... Ti non. O teu cerebro racional non ten que traballar porque non hai disonancia. Diste, esta persoa non lle importo. Sabes? Se ti cubres o principal é ter tribo. Se ti cubres iso, non hai disonancia. Ti estás ben. Non andas á escasez. Por iso se fala de miseria emocional. Porque a xente vive nunha carencia tan grande que é miseria. Esta sociedade da validación é indixencia emocional. Sabes? É como... contestoume 15 días despois. Sabes? Pois isto xa está. Isto xa o teño tamén. Estamos deformes. Hai que primeiro priorizar a tribo. Entenderías? Eu entendí.